Hola. Bueno, benvidos todos e todas un ano máis o acto de graduación da nosa promoción de segundo bacharelato e do ciclo de cuidados auxiliares de enfermería. Bueno, como vedes, aquí estas butacas están baleiras porque agora, se vos parece, vámonos poñer todos en pé e recibir con un moi forte aplauso os auténticos protagonistas de este acto. Mellores promocións do IES Agra de Raíces. Aí, que se note. Bravo por todos eles e por todas elas. Bravo. Agora deixamos vos xa cos 4 fantásticas presentadoras da gala de graduación. Benvidos a todos á graduación de segundo bacharelato e ciclo CAE da promoción 2024. Eu son Marina de segundo C, eles son Xavi de segundo A, Alexia de ciclo... Pero espera, de que ciclo? De ciclo CAE e Alba tamén de segundo C. Hoxe celebramos que o curso lectivo chega ao seu fin. O esforzo dos estudos vese recompensado e rememoraremos os momentos tanto de felicidade como de estrés. Inda que predominaron os de estrés. Mais hoxe non vai ser así, pois os alumnos de segundo de bacharelato e ciclo CAE deleitaránnos cuns discursos por cada clase, precedido do discurso do noso director Manuel Antelo. Logo farase a entrega de bandas e diplomas e para amenizar o acto contamos coa actuación da banda Malleira, formada por alumnos do IES Agra de Raíces. E Anxo. Bueno, sen máis dilación, comenzamos cos discursos, pero por favor, que sean cortiños, coxe pola noite hai festa en Suxo. Como que Suxo, Alexia? Sí, Suxo. Hoxe imos ao Catro Perras. No. Bueno, non vos peledes. Penso que Manuel Antelo ten un discurso preparado. Deixamos o escenario. Veña, un aplauso para él. Sí. A mí non me deron esas cartulinas que teñen eles tan chulas, Teño que utilizar o folio. Boa tarde, benvidos, benvidas a este magnífico acto de graduación do noso alumnado de segundo de bacharelato máis do ciclo CAE.
Permitideme que saúde en primeiro lugar as autoridades municipais que están aquí presentes na sala. Moitas grazas por participar connosco, por apoiar este acto. Aproveito para trasladar, porque así me encomendou, un saúdo moi fraternal da alcaldesa Margot Lamela, que circunstancias persoais lle impiden, como sería o seu desexo, estar aquí hoxe connosco. Un saúdo tamén para as familias, para os pais, para as nais, para os avós, para as avoas, para os irmáns, as irmáns, en fin, todo ese entorno no que tantas veces se apoiou o alumnado, nos apoiamos todos no noso pasado, no noso presente e tamén no noso futuro. Un saúdo ao profesorado, aos profesores e profesoras, que son un factor fundamental, un sector fundamental en que o éxito acade os obxectivos que nos marcamos. Pero o saúdo máis agarimoso, o saúdo máis grande, o saúdo máis intenso vai para os alumnos e alumnas de bacharelato e de ciclo que se gradúan no día de hoxe. E vai un saúdo acompañado de felicitacións. Sí, non sempre andamos teimosos en decirvos de que traballades pouco. Non é eso en realidade o que pensamos. Eu só vos podo confirmar e felicitarvos, porque os éxitos que tivechedes para graduarvos son grazas moitísimo ao voso traballo e ao voso esforzo, que quero que vos vexadas recoñecidos polo que estou dicindo. Un esforzo que tamén se levou para acceder á universidade, onde se deron unhas notas e estamos moi satisfeitos e orgullosos dos resultados. Moitos parabéns. Así mesmo, un esforzo tremendo e un traballo para prepararse para abrir a porta nesta encrucillada nova que supón aqueles que optades polo mundo profesional. Tamén o facedes con unha formación onde, se non estuverades aí comprometidos, dende logo non sería adiante. Para min, a maioría de vos tamén é un momento de tránsito. Eu creo que podemos dicir, aqueles que xa o vivimos e que lembramos, cando tiñamos a vosa idade, é un momento de tránsito dunha idade adolescente ao comenzo dunha idade adulta. Creo que deixades de ser rapaces e rapazas, de pasades a ser mozos, mozas, homes e mulleres. Sempre seredes os neniños de papá, máis de mamá, non as neniñas, ainda que teñades 50 anos. Eso é inevitable, e eso está ben tamén, porque é o cariño, verdade? Como definir o que pensamos na nosa cabeciña, o que pensades na vosa cabeciña sobre este tránsito? Como definilo? Pois me tedes que perdoar que collera prestado unhas verbas dunha gran poeta galega que vai a ter moitísimo futuro na poesía e que fai 2 anos estaba no mesmo sitio que vos. Por lo tanto, creo que describen moi ben o que pensades ao respecto deste momento de tránsito. Chámase Sara Sanz Fonta e di así: agora tócame descubrir todo o que eu son, atopar todas as pezas do meu creva-cabezas, bailarme ata sentirme completa e irremediablemente miña. Eu creo que define o momento que un está vivindo, porque si, ábrese unha nova porta, ábrese unha nova escea, unha escea de liberdade. A liberdade para tomar decisións. E que difícil neste mundo de fake news, neste mundo onde se intenta impoñer a mentira como verdade, que difícil tomar decisións. Pois aí está a vosa responsabilidade para elaborar criterios suficientemente sólidos e valiosos que permitan exercer esa liberdade responsablemente a hora de tomar esas decisións. Porque son decisións importantes nun momento en que si o camiño xa se divisa máis sólido, máis nítido, o camiño cara ao futuro, pero un camiño que ten que ser ancho, amplio, non estreito. Un camiño que vos permita transitalo con moitísimos folgos, con moitísima forza e con moitísima facilidade. Un momento onde un ten a sensación de estar facendo futuro no presente. Eu creo que é a sensación que algúns recordamos unha etapa como a vosa. Para andar este camiño necesítanse alforxas cargadas de valores.
De valores no ámbito do académico, claro que sí. Valores como a curiosidade. Se non hai curiosidade, non hai aprendizaxe. Se non hai interese, non hai aprendizaxe. A creatividade para coñecer os contidos, para formar esa aprendizaxe, temos que ser creativos e ao mesmo tempo contribuímos a agrandar a aprendizaxe. Facelo dun xeito reflexivo, pensado, con sistema, organizado e, como non, con traballo e máis con esforzo. Uns valores tamén no ámbito ético que nos rixen a todo o mundo se non malimos. A honestidade, valor difícil e que ás veces parece que non está suficientemente ben acreditado, pero que coa falsidade e coa mentira non construímos sociedade, colapsamos a sociedade, destruímos a sociedade. O respeto cara aos demais, entendendo que somos iguais, entendendo a igualdade, e que só así podemos ser libres, con xustiza, con tolerancia, porque vivimos nun mundo diverso. Diverso no pensamento, diverso na forma de ser, diverso na forma de pensar, diverso nas culturas, diverso na sexualidade. Vivimos nun mundo diverso e se non temos tolerancia non o sabemos. Non o sabemos vivir, asumir. E como non, a necesaria empatía para situarnos no lugar dos demais e, polo tanto, darlle valor á solidariedade como esa reciprocidade que necesitamos cando chega o momento. Unha sociedade que solidariamente vai avanzando e vai creando un movimento. Pero tamén valores no ámbito da sociedade. Queremos vivir nun mundo en paz. As guerras destrúen a sociedade. Queremos convivir entre iguais, sendo diferentes. Son valores que os traballamos moitísimo ao longo da vosa previa experiencia escolar. Como resolver os conflitos pacíficamente? E aquí eu creo que temos que volver a reclamar con forza os valores da democracia. Nestes intres onde parece que retornan vellos valores intolerantes e antidemocráticos que estánse proboando unha vez máis Europa e que, por desgraza, sabemos todo o daño que se causou ao longo da historia. En fin, uns valores que teñan en conta a necesidade de termos dereitos individuais e dereitos colectivos. E o valor do amor para a sociedade. O amor de parella, claro que sí, pero tamén o amor fraternal. O cariño. O amor ten moitas facetas, o amor ten moitas cores, non é único. Temos que reivindicalo frente ao odio, o amor. Necesitamos cidadáns e necesitamos de vos, que se sean eses cidadáns que non se poñan de perfil ante os conflitos, que non mire para outro lado ante os problemas graves do mundo, máis lonxanos ou máis próximos. Non podemos tapar os ollos á masacre en Palestina por Israel. Non podemos tapar os ollos á invasión da Ucraína por Rusia. Non podemos tapar os ollos ao grave problema da inmigración que converte os mares nun cementerio de defuntos e de ideas. Nós, que somos un pobo emigrante, que somos fillos, netos de emigrantes, non podemos, dende logo, deixar de lado ese valor e confiamos en que vos soubéramos transmitir e que van a ser valores que vos van a axudar a andar este camiño que eu fixen referencia. Os valores os que temos que engadir a defensa do noso, do que é propio, da nosa identidade como galegos e galegas, da nosa identidade como veciños e veciñas da Costa da Morte, que nos coñecemos en moitos trazos, que nos distinguimos, e defender tremendamente, con moita forza, o noso patrimonio, e principalmente o patrimonio máis importante, moito máis, incluso que a Catedral de Santiago, patrimonio milenario, como é a lingua propia que nestes momentos estou utilizando. E tratarmos
de que a escola, a todos os niveles, desde o básico, secundario e o postsecundario, sexa unha escola galega e non unha escola desgaleguizadora. Non pode ser que entren nenos e nenas falando en galego e salen menos nenos e nenas falando en galego. Eu creo que todo isto son valores que debemos de tratar de meter nas nosas alforxas, nas vosas alforxas, que vos tratamos de inculcar para construirmos un mundo de futuro, de progreso mellor, de homes e mulleres boas, con pensamentos bos. Toca vos vivir o vosso futuro, a moitos e a moitas futuro na universidade. Que sorte poder ter acceso a tremenda sabiduría que se poda cadar nas diferentes facultades nos graus que ides a buscar. Pero tamén tedes unha experiencia moi bonita que tedes que vivir, que é a vida estudantil, porque a universidade, a vida universitaria é moito máis que ir á facultade. É moitas experiencias que nos enriquecen e que nos fan sentirnos e medrar como persoas. O compromiso co mundo que vivimos, orgullosos dos estudantes que están sendo conciencia crítica dunha sociedade que ás veces parece que non reacciona. Pero tamén ides a experimentar aquelas persoas que obtedes por outras vías, por outras formas de vivir a vosso mundo adulto, como é a entrada no mundo laboral, ben porque non ides a universidade ou ben porque procededes do ciclo e xa ides a ter o contacto co mundo do traballo a través da práctica. E que sorte temos na sociedade de benestar escaso no que vivimos de contar con persoas, con profesionais como vos, que sodes os que vos ides a encargar de cuidarnos. Dende logo, o noso centro está moi orgulloso do ciclo formativo de cuidados auxiliares de enfermería. En fin, vou rematando, trasladarvos o cariño inmenso do profesorado, que non podemos demostrarlo todos os días, porque temos que traballar, que é o que nos toca, non? A materia correspondente, pero que sí, que sepades que nós tamén vos apreciamos, que nós tamén vos queremos, e que o traballo do profesorado é fundamental. É fundamental para dirixir o proceso de aprendizaxe, é fundamental para aportar digamos, argumentos, para aportar criterios, para axudar a construir esa aprendizaxe en vos. Pero reivindicando de querer un vivir a súa propia vida, eu quería vos decir, nunca esquecedes as preguntas, as tres preguntas que deron lugar a que o pensamento humano evolucionara. E que un grupo de cando eu tiña se cadra a vosa idade, nos recordaban as súas cancións, era un grupo de Vigo que se chamaba Sinistro Total, e tiña unha canción que decía «Quenes somos? De onde vimos? Onde vamos?» Que eran as tres preguntas que, ao fin e ao cabo, motivaron, moveron a conciencia e a ciencia, e fixeron evolucionar a nosa sociedade. O agasallo que vos traigo do profesorado é o seu compromiso, o seu traballo, que repercute no vosso éxito, pero tamén repercute, sobre todo, no éxito da sociedade na que vivimos, que é a Costa da Morte. Un profesorado comprometido con vos, comprometido con esta sociedade, e que ten moi claro cal é a súa obriga e cal é a súa función. Por eso vos digo que alá donde vaiades e o futuro que teñades, nunca vos esquecedes de que vendes do ensino público. Facede un día un esforzo de pensar que non hai ensino público. Entón, vos daredes de conta de que non teríades esta oportunidade de estar aquí hoxe. De que a sociedade sería máis pobre, estaría máis enfrentada, de que non habería máis diferencias sociais e de que sería moi difícil o progreso individual e o progreso como sociedade. Remato, como comecei, con un poema para tratar de completar ou complementar este resume de ideas que pode estar fluindo polas cabezas de todos nós no momento que vivimos.
E vou botar mando unha poeta galega moi coñecida e moi vinculada tamén á Costa da Morte, que é Yolanda Castaño. E di así: hai un mar agardando por nós, por ti, por min, por todos os navegantes e por todos os náufragos. Un mar grande, pirata, libertario e esnaquizador de derrotas. E agora digo vos eu: navegade, pois, ese mar, e que os ventos e a sorte vos acompañen. Xavi, sempre tiven curiosidade. Que facedes nas clases de ciencias? Bueno, mira, en física tiramos pedras ao espazo. En química fan unha especie de refrescos que lle chaman disolucións. E en dibuixo, líneas e círculos. E bioloxía, miran plantas. Pero non todo o segundo de bacharelato A son clases de ciencias. Tamén hai algúns que estudan unha lingua morta. O latín, supoño. O latín. Sempre din que as asignaturas de letras non valen para nada. Pero eu penso que non é así. Sabes por qué? Por qué? Porque, mira, a min as clases de ciencias só me valeron para aprender chistes malos. Pois contame algún. Mira, sabes que é isto? Xavi, por Dios, está todo o mundo aquí diante. Bueno, que é inducción electromagnética, non ves? Bueno, eso sí que non o sabía. Ou, mira, óxido ferroso. Feo, sabes? Feo. Ti sí que é óxido ferroso. De seguido, veñen Damián e Sergio. Están na túa clase, non? Sí. Pois eles van nos dar un discurso da clase de segundo A. Un forte aplauso para eles. Vale. Boas tardes a todos, a todas e a todos. Estamos aquí para celebrar a graduación de segundo bachiller, pero tamén a dos ciclos, que quedan olvidados. Primeiro, dejas a todos por vir aquí a contarnos durante 2 horas e darlle especial noraboa a ChatGPT, que tanto nos axudou ao longo do curso. Como ben poden saber, Maneiro e Ana. Nestes exámenes que, bueno, estou chegando. Bueno, primeiro de todo, agradecer a Teresa, a nosa titora que sempre nos acompañou durante todo o curso, tamén os seus ánimos, que sigo sen saber de onde saca, porque sempre está contenta. Por outra parte, agradecer aos profesores, poucos, por axudarnos nos exámenes. Xa que co paso do tempo, supoñolle que algo de cariño lle temos, e nos teñen, ou iso espero, Sobre todo agradecer a Mar, a nosa profesora de matemáticas, por eses tremendos exámenes interminables, nos que acababa con dor de cabeza e nós tamén, Despois de estar, según ela, moitas horas sen dormir. Tamén grazas a Paco, o noso profesor de filosofía, por decirnos o que entraba nos exámenes. Pero espera, María Jesús chegou como vai? Creo que sí, non? Como sempre, puntual, non? Joder, sí, señor. Pois agradecer a María Jesús, a xefa de estudos e profesora de lingua galega, grazas a ela por ensinarnos o que de verdade é traballar. Tamén agradecer a Mirta, a nosa profesora de debuxo, por ensinarnos nun ano os 2 anos de debuxo técnico. A verdade é un gran esforzo. Non podía faltar tampouco ese profesor que pensaba que nos pasábamos toda a súa materia polo forro da bisetriz. Manuel Maneiro, profesor de lengua castellana, que nos demostrou o ben que o pasou lendo Moby Dick e o Ulises. Tamén agradecer a Ana, a nosa profesora de inglés, por informarnos de todo o que pasaba no instituto, porque senón non nos enterábamos de nada. Para ir terminando, agradecer tamén a Katia, a nosa profesora de física, que grazas a ela podemos comprender o que era unha ciencia de verdade. Que estou seguro de que está cansada de oírnos, porque non falamos nada, Bueno, e na que non está aquí, tamén das gracias a María José, a súa de Química,
que nos axudou a saber diferenciar entre un erro de concepto grave e un leve. E tamén por recordarnos que había falta de estudo. E por último, non menos importante, das gracias tamén a Raúl, o profesor de Biología. Por querer enterarse de todo o que pasa no instituto, incluídos os cotilleos e todo ese carallo, e deixaba descansar nos minutos da clase. Xa por acabar, que seguramente estáis hasta caer a nós, damos gracias a vos de novo por vir aquí, e sempre recordaremos os raíces como unha gran etapa das nosas vidas, e nunca mellor dito, sempre estarán as nosas raíces. Gracias. Segundo B. Unha clase chea de valentes, pois como podedes ver, atreveronse todos a facer o traballo de presentadores. Pois sí, polo que nos contaron, a súa clase está formada por unha mezcla de personalidades que formaron unha complexa estructura en bloques diferenciados. Pois esta mesma clase veñen as dúas persoas máis valentes a mostrar gratitude a todos os participantes este caótico ano. Un aplauso para Erika e Lua. Tout près de la place où des pieds passent, cachés dans les trous d'un temps d'hiver, et quand tu es seul. Bueno, xentiña, xa que estamos todos aquí, creo que é hora de falar do que aconteceu ao longo de todos estes anos. Para empezar, parece que hai alguén aquí sentado que non creo que queira admitilo, pero que sabe perfectamente, está claramente enamorado de nós. A ninguén se lle ocurre? A mí se me ocurre. É esa persoa que se tomou 50 minutos nunha clase para explicarnos parte por parte todo o que estaba mal. Pero sempre desde o cariño. Ese mismo. O que non sabe é que nos equivocamos todos os anos no mismo, para que non se aburra, non se abrija. Mira que empativos somos, joder. Sí, e ademais de que sabemos que as illas tamén teñen sentimentos, nós tamén os temos, e a veces toca soltalos. Sí, de feito, ainda que el pense que somos extensións da mesa e pescadillas congeladas, prometemos que o noso corazón late. E hai que reconocer que tras estes 4 anos, un pelín de cariño sí que lle temos. Quen se imaginaría que acabaríamos sabendo que é un complemento de régimen? Desde logo que eu non. Eso sí, ao longo destes anos, sacamos en conclusión que moitos de nós das súas clases quixemos deixar as venas largas. Seguindo con un recurso que tamén é moi importante despois do segundo de bacharelato, é psicoloxía. Mi madriña Carmen, o que tuvestes que aguantar. A 15 persoas que estaban a toda e nada e ainda por encima facían ruido. E falando de facer ruido, Lois é un crack. Non houve ningún solo nesa primeira hora que esta persona que teño ao lado terminara de cerrar os ollos. Nin mo recordes. E para quen non o sabíades, as citas non só sirven para escribir, senón tamén para reventar tímpanos ajenos. E o que tamén se lle dá moi ben é a percusión, xa que a día de hoxe non sabemos como segue a man no seu sitio, e a perna tamén segue no seu sitio. Sí, a perna está onde ten que estar, non como os apartados dos balances e as 7000 pezas electrónicas. Aí estaba todo fora do seu sitio. Gracias, Lois, por sacarnos sonrisas e por facer que todo pese un poquinho menos, desde logo que contigo levamos un bo regalo. Outro gran economista que tamén está hoxe aquí presente é César, que é un apasionado dos ahorcados, e gracias a él podemos defender segundo bacharelato. E xa, seguindo falando de números, pois temos que mencionar ao noso profe favorito de mates, que é un apasionado das mates financeiras. Outra cosa non sei, pero a man levámola ben entrenada. É como non acordarnos de que cando todos entramos en crisis cando nos dixo que tiña COVID, xa o damos por morto. Boas risas tomamos con Antelo, sí, señor. Risas como esas. O día de Saturio, Leo e Iván enamorados, porque, sendo sinceros, as clases de galego apetecer non apetecían. Pero se algo sabemos, é cando é o día dos paxariños, que non San Valentín. Sabedes que tampouco nos saltamos? As reunións do club de lectura. Que grande Pablo que ten que andar perseguindo os alumnos para reunirlos na Biblia e falar de libros. Gracias, Pablo, por recordarnos que ler mola. E ademais que sempre hai un videoxogo ou unha película para cada época histórica.
E se non apetecen videoxogos nin películas, sempre se pode chamar a Chano, que vai ter un bo xogo reservado para que absolutamente ninguén se aburra. Si ou si, Chano é especialista en facer que o instituto sexa máis divertido, e na que a veces pode acabar con 95% do instituto convertido en AMPA. Ou como de bachiller enfrentado tras un bo debate. Ainda así, a súa asignatura era ese momentiño para todos disfrutar un pouquinho do caos e divertirse. Disfrutar tamén disfrutamos con esa clase de anatomía nas que aprendemos a abducción e aducción con representación gráfica por parte de Raquel. Gracias pola tua expresividade e a tua naturalidade. Xa tocando un pouco todo, todos somos plurilingües. Gracias, Mira, por enseñarnos que o segundo de bacharelato é un momentiño e que vai crear con calma sempre. E animar tamén nos animou ben Paco, que nos enseñou que nada é para tanto e que sempre hai un tempo para escutar un bo temazo ou reflexionar sobre por que facemos o que facemos. Se alguén ten o don de falar rápido, ese é Paco, inda que creo que teria que negociar con Cristina. Gracias, Paco, por molar tanto e por enseñarnos que a veces hai tempo para acariciar o teu gato e para ler un bo libro. Ademais, a quen sabemos que tamén lle gusta moito falar é a Fernando, que foi quen máis veu o noso cambio. E se algo sabemos del é que é un cotilla. Si ou si, se satura despois desto, podes dedicar a facer interrogatorios a Poli. Alguén de que non nos podemos olvidar tampouco é da nosa querida Mirta. Que paz e que tranquilidade nos dio esta persona. Chicos, a arte salvounos este curso e todos os anteriores, e Mirta sempre tuvo un momentiño para nós. Pero aparte de relajarnos, recordade, chicos, que sempre hai momento para entrar en pánico, e Cristina estará aí para advertirse de todos. Unha duda, alguén viu a Cristina andar despacio, algunha vez? Creo que só ten dúas velocidades, ou moi rápido ou directamente quieta. Eso sí, Cristina nos enseña cosas que molan e ten unha vida super interesante. E na que ela lle encanta entrar en pánico sempre fai o que pode para que ti non entres en pánico. Merece todas as pegatinas de olla da sabiduría que existen e 30.000 abrazos que compensen o estrés que lle facemos pasar. Sabedes que tamén é maravilloso o señor Carando, que sempre ten un truco de magia para aliviar o estrés ou moita información sobre os numerosos paxariños. E, para finalizar con este montonazo de profes, temos a nosa queridísima Teresa, que a máis de un nos fixo descubrir que a historia é algo máis que xa para estudiar. Que nos diría a nós que iríamos pola calle e veríamos o vocabulario de historia da arte. Sí, con unha sonrisa, as guerras entran millor. Gracias por poñer todo o teu corazón e a tua ilusión en explicarnos todo aquilo que che apasiona e contagiarnos as ganas de aprender. Eres, sin duda, un gran ejemplo. E se non contáramos contigo, todo se nos faría un poquinho máis costa arriba. E con isto, xa estaría. Igual é un pouco rollo, pero é o que tocaba. Mira. Alba máis eu sabemos de primeira man que os alumnos de segundo C tivemos que escoitar moitas queixas dos nosos profesores. Que se somos a peor clase, que se nos escoita do outro pasillo, non había día que non houbera queixa. E que a nós, non sabemos por qué, lévanos tocando na clase máis alborotadora xa desde que entramos na ESO. Que casualidade, non? Cando somos os máis divertidos. A ver a que animar o ambiente ou a que imos a clase, a estudar. Xa o dicía Chon, a nosa profe de filo, que hoxe non pode estar aquí, que entrar a nosa clase era como entrar ao inferno, non como os de segundo A, que non sabían o que era falar. Escoitache, Xavi? Deso non hai dúbida. Para contar esta e outras anécdotas da nosa clase temos hoxe a Diego Romar e a Mauro Canosa, os encargados de facer o discurso de segundo C. Bueno, boa tarde a todos os presentes. Hoxe é un día de celebración, non só porque empezamos unha nova etapa, senón porque queda menos para a xubilación e, sobre todo, para marchar da casa. Aí se aplauden, yo non podo hablar, yo. Vale. Nós formamos parte da xeración COVID, é dicir, que casi non tivemos excursións, pero igualmente, en primeiro de ESO, fomos a Portugal o ano pasado
a Andorra. Excursións que, obviamente, non ímos olvidar polas grandes momentos e anécdotas que os imos contar agora. A primeira foi Portugal, onde, bueno, moito non recordarem porque os golpes que levei cando fun na tirolina foron bastante importantes. E despois tiñamos o monitor. Unha anécdota que vivín eu con el foi que unha vez me levantén ás 6 da mañán para ver a hora, encendín a televisión e desperteino. E unha vez que me levantén empezou a cantar solo. O ano pasado tivemos Andorra, excursión que a gran parte de nós fomos, entón fijo que non ímos olvidar. Ese viaxe interminable no que todos estábamos hasta nariz de estar ali porque era imposible chegar, senón, Daniel Fontaíña, creo que ti moito aí non podes dormir, Chegamos ao hotel e a gran parte de nós estábamos cansos, pero estábamos contentos porque esa semana non a íamos olvidar. Ir a estas montañas a esquiar ás 7 da mañán, penso que a ninguén de nós nos facía moita gracia, pero bueno, que os profesores con cancións petando a porta o que sexa, finalmente tíamos que ir. Nesas montañas tivemos risas, caídas, sobre todo caídas, que gran parte de nós imos recordar. Pero bueno, o mellor de todo estaba cando chegábamos ao hotel, íamos para as habitacións, ter que mentir aos profesores de que sí, todo estaba perfectamente, non había nada roto. Era o que mellor se nos daba. Eles igualmente seguían preguntándonos de todo, senón que lle digan a Chano se había algunha botella por aí, pero bueno, non había nada nunca, non había nada. O mellor de todo foi esa noite na discoteca a que íamos con poucas expectativas por esa hora tan temprana, pero bueno, que pasámoslo moi ben, algúns máis que outros. Foi o día no que vi máis contentos os profesores, non sei por que sería. Chano, Raquel, Laura, esas aguas estaban moi boas, moi boas. Pero bueno, finalmente rematou, pero tivemos moitos recordos, non, Romar? Sí. Moitos. Bueno, ahora vamos falar con algo máis de seriedade, xa que hoxe cerramos unhas etapas que nos vai a marcar no futuro, chea de recordos, anécdotas, sobre todo este último ano, que tivo moito estrés. A min casi se me cae o pelo. Este ano estivo cheo de emocións, nervios, pero bueno, finalmente podemos pasalo. Foi o ano da selectividade, entonces a gran parte de nós estaban estresados porque xogábanse ali o seu futuro. Eu non me incluyo, eu estou tranquilo todo o ano, e bueno, finalmente puiden pasar, que é importante. Pero gran parte deles tiveron que estudiar moito para chegar onde finalmente querían. Así que ánimo a todos, que fijo que conseguís todo o que queredes. Bueno, os nosos compañeiros falaron dos profesores, que sí, son moi importantes, non digo que non. Pero, que hai das familias? As familias tamén son moi importantes, xa que son o noso maior apoio. E nos animan cando estamos mal. En especial mención a meus pais, que aguantarme a mí non é fácil. Así que, eso. E bueno, hoxe cerramos unha etapa e espero que o futuro nos reparta sorte e non xusticia. Moitas gracias. Bueno, pois eu vos a falar un poquinho desta etapa no ciclo de auxiliar de enfermería. A verdad, chicos, quen diría que xa nos estamos graduando, que estamos aquí todos xuntos, pero mirade, o esforzo ten a súa recompensa. Tamén temos que dar a noraboa aos que hoxe non puderon acudir á súa propia graduación. Foi un ano cheo de emocións, de risas, pero bueno, sobre todo un pouco de riñas tamén. A pesar de que, bueno, parecíamos flash, dando os temas, sempre estabas a tempo. A que sí, Silvia? Ou Alba, ese nerviosismo que tiñamos sempre cando tiñamos que ver os exámenes de un en un. Ese, mima. Ou con Eva. Eva, cando poñías o material, todo o material quirúrgico encima da cama, nos dixemos, vai nos dar unha angina de peito, Pero bueno, que quede claro que nós non os estamos criticando ni nada. Que o último día de clase regalamos un ramo de flores a cada unha.
Bueno, tanto eu como os meus compañeiros queremos agradecer a Alba, a Eva e a Silvia, que nos foron tamén exigentes, pero demostraronnos confianza, respeto e humildade. Hoxe damos as gracias porque estamos preparados para afrontar a realidade dunha nova profesión, como auxiliar de enfermería. E, bueno, agora van a pasar os meus compañeiros Alex e Nora e van nos dar un discurso. Así que, un forte aplauso, chicos, vamos! Whisper words of wisdom, let it be. And when the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Somos Alex e Nora, como ben dixo Alesia, do ciclo de CAI, os grandes olvidados. Alex, ti como viste o curso? Vaya pedazo de curso, verdad? Estivemos aprendendo un montón de cousas, como por exemplo que en calquer momento pode ocurrir un accidente, senón preguntade a Eva, que finxía accidentes para poñernos a prova. Esas clases de teatro deran afecto. A min, o que non se me vai olvidar é todo o instrumental que dimos en higiene. Como, por exemplo, o esfingomanómetro, o fonendoscopio, os catéteres intravenosos, pero a estas alturas de curso sigo sin saber poñerlle as pilas ao laringoscopio. Ou como, por exemplo, os millóns de patoloxías que dimos con Silvia. Xa se me salía unha mácula pigmentaria, decía, vale, unha mancha na piel. Ai, Silvia. Queridísimas tipo test. Vou facer unha pregunta así ao aire. Que probabilidades había de que nos devolveras tipo test? A, ningunha. B, nulas. C, nin comprando unha Dyson, correcto. A D, todas son correctas. E por última, pero non menos importante, temos a Alba, que nos dá odontoloxía. E as túas clases interesábame moito polos dientitos, pero sabes que máis me interesaba? Saber que bolsito máis mono ibas traer hoxe. E por si fora pouco, cos apuntes de Silvia de TV, chegou o Alba co recién nacido. Como preparar un biberón, como sear un bebé, como cambiarlle un pañal. Xa dábamos guerra desde pequenos. Falando desto, queremos agradecer aos nosos familiares, pais, amigos, que foron un apoio incondicional durante todo o curso. Por animarnos, por axudarnos a estudar, por todos os kilómetros de esforzos que fan para levarnos e traernos todos os días, e por tranquilizarnos e darnos motivos para seguir adiante. Tamén temos que agradecer a Eva, a Alba e a Silvia por estar pendiente de nós, por ter un pouco de paciencia, por sacar tempo sempre para nós e por escutar as nosas inquietudes. En conclusión, foi un curso complicado no que tuvemos que ser constantes, pero ahora chegamos á parte máis emotiva, de poñernos na práctica e descansar un pouco. Moitas gracias a todos. Hola, chicas, canto tempo. Alexia, por fin xuntas de novo. Este ano abandonáchenos, que nos contas? Bueno, pois a verdade é que sigo sendo a mesma. Estudiar, pois gústame ben pouco. Pero bueno, aquí me tedes graduadísima, ainda que parezca que non. Deixa de delaretar. Penso que é mellor que escoitemos a magnífica banda de Malleira, formada polos nosos compañeiros, aínda que con recente modificación. Pero, espera, como que modificacións? Sí, xa que para este acto temos as incorporacións de Lucía e de Carmelo de segundo A. Veña, marchemos, que aí veñen. Bueno, vamos. Un aplauso para eles. Such a feeling that my
what you feel under my love. I can hide, I can hide, I can hide. Yeah, you got that something I think you'll understand when I say that something. I wanna hold your hand, I wanna hold your hand, I wanna hold your hand, I wanna hold your Agora sí, o momento máis importante desta tarde, a entrega de bandas e de diplomas. Comezamos coa entrega de segundo de BAC e remataremos coas de ciclo. Pero para isto necesitamos a axuda dos titores e tamén de algúns profesores. E máis Fernando, que dirixirá a entrega de bandas, nomeando un a un aos alumnos. Que traballiño. Pois sí. Antes de comenzar, recordade subir por este lado e parar no medio para sacar unha foto. E, sin máis dilación, que suban ao escenario Teresa, Ana e Fernando. Un aplauso. Salimos por aí. Baixamos. Vamos comezar daquela cas bandas, cos nomeamentos de segundo bacha. Carmelo Cambeiro Domínguez. Xavier Canosa Ferreira. Rodrigo Canosa Toba. I knew the pathway like the back of my hand. I felt the earth beneath my feet. Sat by the river and it made me complete. Oh, simple thing, where have you gone? Valeria Anabel da Mota Villegas. Lucía Domínguez Costa.
Ismael García Caamaño. Damián Gil Rodríguez. Anxo González Luaces. Samuel Lema Pereira. Sergio López Martínez. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom. Let it be, let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom. Ainhoa Barca Lousán Lagoa. And when the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be. For though they may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer, let it be. Let it be, let it be. Carla Martínez Papín. Yeah, there will be an answer, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Laura Martínez Pérez. Let it be, let it be, let it be, yeah, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the night is cloudy, there is still a light that shines on me. Brais Paz Castiñeira. Let it be. I wake up to the sound of music. Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom. Let it be. Yeah, let it be. Let it be. Let it be. Yeah, let it be.
Ana Pérez Mouzo. Laura Quintans Camaño. Irene Santavalla Martínez. There is a house built out of stone, wooden floors, walls, and windowsills, tables and chairs worn by all of the dogs. This is a place where I don't feel this is a place where I feel I'm home. Agora que suba, por favor, o titor de segundo batch B, Paco. Un aplauso para Paco. E tamén o profesor Xosé Lois. E vamos co primeiro, Iván Blanco Cambeiro. Erika Cibes Pena. Julia Domínguez Lobelos.
María Domínguez Ozón. Arwen Feijó Fernández. Mar Fernández de la Rinoa Quintela. Cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart. Leonard García García. I don't care if you wanna tear me apart. I don't care if you do. Lua Iglesias Pérez. Andrea López Lago. I wanna die in your arms. Cause you get lighter the more it gets dark. I'm gonna give you my heart. Diego Paz Castiñeira. Thiago Paz Leis. Adriana Paz Santiago. Celia Rivas Rodríguez. Rocío Rodríguez García.
Aitana Santos Torrente. Lights go out and I can't be saved. Tides that I tried to swim against brought me down upon my knees. Adrián Senje Domínguez. Come out of things unsaid. Shoot an apple off my head and a trouble that can't be named. The tiger's waiting to be tamed, singing. Confusion never stops. Closing walls and ticking clocks. Gonna come back and take you home. I could not stop, but you now know. Singing, come out upon my seas. Curse missed opportunities. Am I a part of the cure? Or am I part of the disease? Singing. Vamos continuar agora con segundo batch C e vamos dar un forte aplauso á súa titora, Cristina Losada. Sube a acompañar a entrega de diplomas, Chano San Martín. Marina Calo Bujeiro. Where I wanted to where I wanted to Mauro Canosa Domínguez. where I wanted to Claudia Díaz Eirín. Daniel Fontaíña 12. Gabriel García Belay.
je te laisserai tes mots en dessous de ta part, en dessous de la nuit qui chante, tout près de la place où tes pieds passent, cachés dans les trous d'or. David González Fraga. Quand tu laisses abandonner, ça commence à moi. Quand tu commences à moi, quand tu commences à moi, quand tu Nacho Insua Traba. Antía Mouzo Fuentes. Candela Mouzo Fuentes. an empty land. I knew the pathway like the back of my hand. I felt the earth beneath my feet. Sat by the river and it made me complete. Diego Romar Ramos. Where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. So tell me when you're gonna let me in. I'm getting tired and I need somewhere to begin. I came across a fallen tree. I felt the branches of the Lidia Senra Atán. Is this the place we used to love? Is this the place that I've been dreaming of? Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. So tell me when you're gonna let me in. Soraya Senra Santavalla. Alba Suárez Trillo. Trillo Cua.
Ainhoa Trillo Pousa. Somewhere only we know. Somewhere only we know. Cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart. Cause you're a sky full of stars. Cause you light up the park. I don't care, go on and tear me apart. I don't care if you do. 'Cause in the sky full of stars, I think I saw you. Por favor, tamén segundo batch A e segundo batch B que suban agora ao escenario xunto cos seus titores e profesores. Os profesores todos, por favor. E profesoras. I wanna die in your arms. 'Cause you get lighter the more it gets dark. I'm gonna give you my heart. I don't care, go on and tear me apart. I don't care if you do. 'Cause in the sky full of stars, I think I see you. I think I see Bueno, vamos a continuar, estamos rematando xa.
Agora toca un turno importante. Vamos a recibir tamén con un forte aplauso as 3 profesoras do ciclo de Coidados Auxiliares de Enfermería, Eva, Alba e Silvia. Eu xa lle cedo o meu posto a Silvia, que seguro que o vai facer moitísimo mellor. María Isabel Agulleiro Suárez. Diante. Vamos, María Isabel. Davinia Álvarez Durán. Milene Andrea Bogado Estigarribia. Juana María Caamaño Lago. Catalina Caramés Fidalgo. Begoña Castro Álvarez.
Yanira Cernadas Pena. There is a house built out of stone, wooden floors, walls and window sills, tables and chairs worn by all of the dust. This is a place where I go. Elena Domínguez Úbeda. This is a place where I feel at home. María del Mar Ferrío Canosa. Alejandro Franco Vergari. Nora Alojo Mayón. Down in the garden where we planted the seeds, there is a tree, there's always me. Branches were sown by the car. Isabela Mouzo Suárez. Ground had rose and past its knees. By the cracks of his skin I climbed to the top. I climbed the tree to see the world. When the ghosts came around to blow. Diana Pose Bardullas. Held on as tightly as you held on me. Held on as tightly as you held on me. Iago Rodríguez Pequeño. Graciela Sánchez González.
Alexia María Suárez Lema. Gisela Traba Suárez. Erika Trillo Vázquez. Lights go out and I can't be saved. Tides that I tried to swim against brought me down upon my knees. Oh, I beg
Bueno, estamos rematando xa, pero primeiro penso que temos que dar unha moi boa noticia. Temos aquí as 3 profesoras do ciclo de Coidados Auxiliares de Enfermería que, bueno, podo vos asegurar que traballaron moitísimo, deixáronse a pel. Creo que podemos anunciar que dende o vindeiro curso o IES Agra de Raíces contará con un ciclo superior de higienista bucodental. Creo que... Bueno, a min, boa tarde a todos e a todas, e a todes. A min pasaron o micrófono, pero bueno, xa o dixo todo Fernando. Pois afortunadamente para a Costa da Morte me parece unha boa noticia que conseguimos un ciclo superior da familia de sanidade, o ciclo de higiene bucodental, un ciclo dual e, bueno, esperamos que teña éxito. E, bueno, pois aqueles que vos acabades de graduar de bacharelato e que non queredes ir á universidade e pois queredes facer o ciclo de higiene bucodental, pois témolo aquí ao ladiño da casa. E, pois, dade un poquinho de publicidade para que, bueno, canto máis o sepan, pois que isto funcione, espero que funcione. Da nosa parte poñeremos todo o que haxa que poñer e agora esperar por alumnado. Fernando. Que falta Xavi. Bueno, deixamos vos xa cas presentadoras e o fin da festa. Sí. Déjame... Hombre. Hombre. Bueno, pois quen diría que xa estamos aquí, xa nos graduamos. Parece que foi onte cando entramos na ESO pensando que este día non ia chegar nunca. É que pronto pasou. Sí, pero agora comeza unha nova etapa na nosa vida. Deixamos atrás os nervios da abao e comezamos, unha nova etapa. E ademais chega o ansioso verán. Mira, nin menciones a Bau, que xa dabondo me chegou onte. Bueno, mira, antes de rematar, queremos agradecer ás familias polo seu apoio, aos compañeiros que sempre estaban preparados para botar unha man e, sobre todo, aos profesores pola labor que tiveron ao longo deste curto e intenso curso. Bueno, pues muchísimas gracias y... ¡Fiesta! Pero, dijeron muller. fiesta, ¿no? Espera, muller. No, dijeron Sí. fiesta. Haberá que despedirse. Bueno, perdón, nos despedimos primero. Non é nada serio, hai que despedirse de toda esta xente. Moitas grazas a todos por acompañarnos hoxe e ao longo de todos estes anos. Desexámosvos moita sorte no futuro, aínda que agora por separado. Nós xa nos despedimos, non sen antes anunciar a actuación final de Malleira. Un aplauso para eles.
place, such a lovely face. Depending your room at the Hotel California, any time of year, you can find it here. Her mind is Tiffany twisted, got the Mercedes Benz, she got a lot of pretty, pretty boys she calls friends. How they dance in the choir, sweet summer sweat. Some men still remember, some men still forget. So I call up the captain, please bring me more wine. She said, we haven't had that spirit here since 1969. And still those voices are coming from far away. Wake you up in the middle of the night, just to hear them say, welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely face. They're giving it up at the Hotel California. Any time of year, bring you all aboard. Mirrors up the ceiling, pink champagne on ice. She said, we are all just prisoners here of our own device. And in the master chambers, they gather for the feast. They stab it with their stealing knives, but they just can't kill the beast.